Vamos a ver, imos facer aquí un pequeno tutorial sobre como abrir os archivos de Journal e despois como exportalos para poder enviarmos a min na tarefa. A ver se vos sirve de axuda porque vexo que hai dous ou tres que tedes dúbidas, igual con este pequeno vídeo solucionades. Vale, en primeiro lugar tedes que descargar a tarefa do vosso EVA, vale? Neste caso falamos de compresión de lengua castellana, descargádela. Sí, e tedes que mirar para que sitio vai. Normalmente vai a ir para descargas, se non o tedes cambiado, vale? Eu teño aquí xa descargada, compresión lectora 15 de abril de quinto. Ese é o documento que o quimos xogar. Vale, entonces vou abrir o Journal, vou a aplicativos, accesorios, Journal. Vou a poñer grande para que se vexa ben. Dentro do Journal tedes esta opción que é a carpetiña, que é de abrir. Isto sirve para abrir o documento e saenos esta pantalla. Moitos de vos é aquí onde vos atrancades por unha sencilla razón que xa temos explicado na clase, pero bueno, parece que non nos acordamos ben, así que volvemos a facela. Aquí pon archivos de Journal. Desta maneira só podemos abrir archivos do propio programa, non un PDF, por exemplo. Temos que cambiálo dándolle a flechiña e poñer todos os archivos. De acordo? Cando poño todos os archivos, xa me salen aquí, bueno, as últimas descargas que teño usado recientemente, que debería estar por aquí. Aí teño. Comprensión lectora 15 de abril. Doulle e doulle a abrir. E xa me sale aquí a pantalla. De acordo, isto é unha lectura que vos mandei, se os fijades ten a lectura, e as preguntas por aquí. O Journal o bon que ten é que nos deixa escribir sobre el. De acordo, para escribir sobre el, vedes que teño seleccionado o lápiz. Se eu poño o lápiz, podo pintar, pero isto é algo difícil, non? De feito, podo borralo se quero tamén. De acordo, pero como ir pintando pouco a pouco é moi difícil, temos a opción do texto, que é esta letra T. Simplemente doulle a letra T e despois me coloco na línea de escribir. E aquí escribo el texto es de tipo e o que queirades, de acordo? Pois o mismo aquí, que problema ten la bruja P? O que sexa, escribides, vale? Cando teñades todo completo, unha vez de ler e responder moi ben as preguntas, que seguro que o facedes genial, tedes que enviarmo a min. Entonces, o que vos dicía, para a través dunha tarefa non se pode enviar un archivo Journal, hai que facer un PDF. Pero iso é moi fácil, tedelo anotado no PDF das tarefas diarias. Habría que ir a archivo, ¿sí? Archivo, non me quería ir. E despois a exportar a PDF. Dadeslle aí, e se vedes que xa vos garda o título do documento PDF. Sempre vos aconsello que lle poñades de título algo que vos identifique a vos. Comprensión lectora, no meu caso son Abel, vos poñeríades o voso nome. E aquí tedes que guardalo no lugar que soledes guardar as cousas. Eu, por exemplo, estou xogando aquí coa miña carpeta que se chama Abel, dentro está tarefas cuarentena e despois estaría tarefas semana do 14 ao 19 de abril. Vale? Vos tedes a vosa carpeta que se chamará lengua castellana ou como se chama. E dadelle a guardar. Vale? Despois, podemos cerrar o Journal, vai nos poñer, desea guardar os cambios al archivo sin título. Non faría falta porque xa tedes en PDF, pero aconsello guardalo, por qué? Porque se vos equivocarades nalgo e eu vos mandara correxir, podelo correxir. Por exemplo, vamos a guardar. Fijadevos que garda de maneira diferente. Pome .xoj. Este é o archivo Journal. Vale? E quedaría aí. A partir de aí, simplemente vos quedaría ir ao sitio, bueno, á tarefa para poder entregarme a mí. Xa facedes como sempre, entregades o archivo que é .pdf. E bueno, espero que vos axudara e calquera dúda xa sabedes que me podedes contactar.